Que as vacinas son boas para a saúde é algo que non discute ninguén. A ver, os negacionistas sí que o discuten, pero iso imos deixalo para outro día. O caso é que as vacinas son moi boas para combatir o coronavirus, pero non só para iso, sino que son boas para a saúde en xeral. Explícome. A vacina rusa, a Sputnik, se queres poñela, tens que botar 50 días sen beber alcohol. Pois aí está a solución a todos os males de saúde, que fagan o mismo co resto das vacinas. Se queres poñer a vacina de Pfizer, 50 días sen comer grasas saturadas nin azúcares de ningún tipo. Se queres poñer a vacina de Moderna, tens que botar 50 días comendo sin sal. Se queres poñer a vacina de AstraZeneca, pois 50 días sen fumar. E así con todas. E en 50 días poñémonos cunha saúde de ferro, como se fósemos carballos. E máis, vou chamar agora directamente a Moncloa para que me poñan como ministro de Sanidade. Que ben o merezo. Pedro, que tal, brother? Mira, aquí che iba a contar.